Ola, son Fernando Patricio Cortizo. Estou aquí a carón da vivenda de Man, o Alemán de Camelle, no epicentro da Costa da Morte, nunha zona na que ningún idioma ni ningunha fala consigue ser o reduto inexpugnable que acada o galego aquí nesta área. Foi precisamente Rosalía de Castro a que a mediados do século XIX, para ambientarse na súa novela La hija del mar, editada no 1858, trasladouse a costa aquí de preto, a Muxía, e que narrou e amosou como ninguén a crúa realidade da rudeza da vida das xentes do mar, e sobre de todo amosounos unha imaxe pintoresca e alucinóxena para a época, que non era outra que os primeiros vapores de paz sulcando as augas destas axitadas e bravas augas atlánticas. A nosa fala, o expoñente máis identitario da nosa patria de Galiza, foi rescatada das cinzas e da oscuridade secular ao que fora sometida polo estourido do resurdimento rosaliano, coa publicación no ano 1863 de Cantares gallegos, que reivindicaba e defendía a nosa lingua e ademais a dignificou ata extremos insospeitados na época. Eu son Rosalía porque me identifico plenamente con esa alegoría nacional da propia patria galega que Rosalía nos amosa na súa obra. As tradicións, as costumes, a cultura popular, a nosa fala e sobre de todo a paisaxe e a emigración. Rosalía de Castro tamén aproveitaría a súa intelectualidade no ámbito literario para facer agromar o seu crítico pensamento, tanto político como social, os seus manifestos femininos, que ata agora a muller fora relegada tras do home sempre na sociedade, nese intre da historia, converténdose nunha icona mundial para a literatura do século XIX, espazo que estaba reservado só para os homes. Dicía ela que a patria, a verdadeira patria do home, é o mundo inteiro. Foi quen Rosalía, coa súa demoledora prosa e cos seus ácidos versos, de virar o rumbo e as tendenzas e convertir espazos e situacións que eran marxinalmente misóxinos e levalos a súa obra para volvelos en feministas, donde a misoxinia era severa e degradante. Eu son rosaliano realmente porque Rosalía, a nosa poetisa internacional, empregou un galego para o pobo, un galego que foi escrito e feito para as xentes do rural, para a xente do mar, onde se descarnan até os osos esos sentimentos de derrota, de fracaso, de injustiza, incluso de morte, en definitiva esa negra sombra que navegou tanto polo rural como pola costa, aguilloando a un pobo que se sobrepoñía constantemente a todas estas adversidades a base do seu traballo, a base do seu esforzo, a base do seu sufrimento e sobre de todo por un amor indescritible que tiña pola súa propia terra. Dicía ela, eu son ceibe, nada pode conter a fuxida dos meus pensamentos e eles son a lei que rixe o meu destino. Eu definitivamente son Rosalía porque todos na Galiza somos fillos e fillas do mar e da terra. Saúde.